paso ao que é o Neptunos e para elo vou empregar o browser estandarizado que temos para sinalar e este acrónimo que trata de sinalar ou abrir ou explorar oportunidades para elevar á práctica a economía circular dentro do sector pesqueiro e nomeadamente a idea é a área atlántica, porque, bueno, nós temos unhas consideracións, as áreas que estamos no Atlántico e o tipo de pesca é moi diferente ao que poida ter, por exemplo, no Mediterráneo ou noutras áreas polas súas artes. Ben, Neptunos basicamente o que trata de poñer un nexo de tres variables, a auga, a enerxía e, como falamos dun alimento, a calidade dese produto. E dentro da calidade dese produto nós estamos a traballar co índice nutricional, ese é o elemento que consideramos para poder facer esta estrategia. E este conxunto destas tres variables ou aproximacións é o que logo ao longo da presentación falarase de nexo ou nexus, ou estrategia nexus. Basicamente, cales son os dous obxectivos últimos e, por tanto, os targets, as metas fundamentais do proxecto? Por un lado, chegar a definir unha ecoetiqueta ou ecoetiquetas que identifiquen as pesquerías que, digamos, obteñen, por tanto, ecoeficiencia enerxética, que teñen un baixo impacto ambiental e que nos dá lugar ao índice máis alto nutricional do peixe que estamos a consumir. E a segunda meta ten que ver coa definición de estrategias. Cando estamos falando de empresas e institucións, pois sempre a estrategia e as políticas por poder levar a cabo pois son importantes. Esos son os dous enfoques fundamentais ou os targets que temos no proxecto. Ben, con respecto a outros proxectos, cales son as cuestións que podemos considerar novas? Bueno, a idea é eses tres elementos, o índice nutricional, enerxía e desde o punto de vista ambiental, a pegada de carbono ou a auga, que son os elementos na toma de decisión, e iso é o que lle chamamos o nexo na toma de decisións. E a seguinte cuestión para min tamén importante que cando estamos falando un pouco da área atlántica, estamos collendo a maioría de países cuyas flotas, verdad, poden ser os grandes productores e capturadores de peixe en fresco e en outras modalidades para o mercado, como son Irlanda, Inglaterra, Francia, España e Portugal, e dentro de España hai varias zonas de flotas como é o País Vasco, Cantabria, Galicia e tamén Andalucía. Ben, que estamos a traballar? Como sinalábamos, era, e un dos pequenas cuestións que xa vai haber para decembro, creo que xa estará disponible, e que para nós era moi importante, era ter uns inventarios abertos e a disposición de todo o mundo, porque, obviamente, nós con esos datos e dentro do proxecto vamos facer unhas aproximacións, pero pode ser que outros investigadores, a partir desos datos, pensen en facer outras aproximacións. Como ben decía Leticia na súa presentación, é moi importante, se loita moito sempre na fase de datos, non case enquisas, queremos datos, etc. Para nós era moi importante que estes estiveran en aberto e, a idea é que como mínimo 20 especies, as 20 especies máis importantes no consumo europeo e que proveñen no Atlántico, van a estar disponibles para todos os investigadores e que poidan facer os traballos que consideren oportunos. Nos que vamos a facer con esos datos? Nos con esos datos, obviamente, vamos a traballar para calcular pegadas hídricas, pegadas de carbono, os índices nutricionais e, por tanto, que vamos a establecer ou buscar ese nexus para orientar ese tipo de pesquerías, de acordo? E por que? Bueno, porque ao final nós o que queremos, non cabe dúbida, é ter en conta os principios da economía circular, é dicir, dentro das 3 R's, pois o reciclar debe de estar ao final de todo, o que queremos é anticiparnos e, por tanto, por exemplo, un elemento importante é o desperdizo de alimentos. Desafortunadamente, os países, vamos a chamar desenvolvidos ou con alto PIB, pois tamén son os países que tamén teñen unha gran perda
de alimentos. E cando entendemos esta de perda de alimentos é ao longo de toda a cadena trófica, non só no consumo, senón tamén nos procesados. Por lo tanto, o que temos que intentar é que se algo, neste caso un peixe, o collemos para que chegue á mesa, o que debe de chegar á mesa para que teña a súa función final. E para iso, pois hai que establecer en toda a cadea non só nas flotas, senón tamén incluso na nosa forma de afrontarnos a este tipo de consumo. Ben, cal é o problema? Claro, hai un elemento que é importante, que xa está publicado e que hai diversos traballos ao respecto, que obviamente, e non só afecta a pesquería do Atlántico, senón outro tipo de pesquerías, non é só o efecto que poden producir como no cambio climático polos gases de efecto invernadoiro que poida ter este tipo de industria, senón a inversa, xa os efectos que pode ter lugar a mitigación ou como adaptar este tipo de industria aos problemas que xa o cambio climático está a establecer. Por lo tanto, é certo que esos teñen que ser, en moitos casos, decisións políticas da propia Unión Europea e incluso dos países membros, dependendo do alcance das millas, se son ou non, dependen de cada zona nacional, pero coido que é moi importante que, dende o punto de vista científico e tecnolóxico, se aporten datos para que esas decisións políticas, na medida do posible, estean alineadas cunha realidade dos datos, aínda que é verdade que hai unha variable económica do sector productivo que nunca debe de esquecerse. Este é un dos elementos e, por tanto, que é o que queremos? Bueno, pois, ao final, falar da economía azul, pero fundamentalmente esta economía azul, xo digo, enfocada fundamentalmente ao elemento alimentario. Evidentemente, como xa se falou ao longo desta tarde, cando estamos falando dunha industria tan potente como é a pesquera, desde o sector da súa captura hasta o seu transformado, sí que van a aparecer unha serie de elementos que hai que intentar ter o maior valor engadido e para iso hai estrategias e outro tipo de proxectos nos cales é importante buscar simbiosis, non? Como vamos un pouco nas accións para estes fins? Bueno, como sinalábamos, primeiro unha etiqueta baixo este enfoque Nexus e, bueno, para iso o que estamos a facer, xa sinalamos o fluxo de materiais e ao longo do ciclo de vida, vamos a utilizar tres elementos, a pegada hídrica, a pegada de enerxía e a pegada nutricional, e unha vez que se cumpla unha serie destes requisitos, pois tendremos o etiquetado ou ecoetiquetado integrado, verdad? Desde o punto de vista Nexus. Agora estaríamos na primeira fase do proxecto no que estamos actualizando e recollendo todos os datos in situ das pesquerías e, xa digo, un mínimo de 20 especies para poder ter un abanico importante do sistema. Unha vez que temos esta cuestión, bueno, nos é moi importante tamén ter en conta o que nos denominamos como ciclo técnico, verdad? Os embalaxes primarios e secundarios no tema alimentario é moi importante porque teñen que cumplir, no caso dos embalaxes primarios, unha serie de requisitos desde o punto de vista da Directiva Europea de Seguridade Alimentaria. E, claro, a partir de aí, evidentemente, hai retos para poder superar, pero, claro, hai, un reto é a amenaza, é dicir, a economía verde e poder adaptarnos a ela, pero xa hai unha amenaza encima e é verdade que o cambio climático está facendo efectos sobre os stocks e cada vez máis, pois, evidentemente, van a ter que adaptarse a marchas forzadas a este tipo de situacións. E logo, bueno, a clave é integrar o ciclo biolóxico, a recuperación de nutrientes, pérdidas e reciclaxes a partir dos datos que este tipo de pesquerías e as empresas de procesamento nos están a dar. Por tanto, o conxunto destes elementos é o que ao final nos vai a permitir definir esa ecoetiqueta integrada. E xa para rematar, e como xa sinalaba dentro da presentación do proxecto, isto é un pouco cales son os partners do proxecto e, sobre todo, a combinación de centros tecnolóxicos, universidades e, sobre todo, elementos que están máis achegados ao sector productivo, sobre todo a partir de todo o que é o arco atlántico,
que é o elemento importante debido á diversidade de técnicas e de flotas coas que estamos a falar e a traballar. E eu creo que con isto remato. Aí tendes os datos do proxecto